E, por último, as propostas. Un país necesita sempre impulso do Goberno, moito máis nunha crise, e por iso nós lle pedimos liderado como Goberno e que deixen de botar balóns fora. Desde o BNG propoñemos que hoxe neste pleno cheguemos a 4 grandes acordos de país. O primeiro, reforzar a sanidade pública e os dereitos, con condicións dignas para as contratacións que se están facendo nesta crise, non a precariedade, intervir a sanidade pública para poñer todos os recursos para tallar esta crise e igual atención sanitaria a estranxeiros e emigrantes en papéis. En segundo lugar, garantir o material de protección necesario para minimizar contaxios e test masivos. E para iso, ademais das compras, hai que poñer en marcha un plan real de autoabastecemento para poder dotarnos de todo ese material que se necesita. E xa remato, esta vai a ser unha medida clave non só agora, sino de cara ao futuro. En terceiro lugar, un fondo extraordinario para facerlle frente ás consecuencias económicas e sociais da crise do coronavirus, que ten que dotarse con todos os fondos da Xunta que se podan reestruturar para esta finalidade, captando fondos europeos e reclamando os 60.000 millóns de euros do rescate bancario e que unha parte desos sexa transferidos a Galiza. E, por último, e remato, presidente, hai que recuperar e fortalecer o autogoberno. Está claro que se algo nos ensinou esta crise que a centralización de competencias e as receitas únicas foron ineficaces, como vimos no caso da sanidade. E o momento de propoñer a recuperación e o reforzo do autogoberno, porque nós creemos que hai que cooperar, pero unha cousa é cooperar e outra centralizar, e porque se algo sabemos é que necesitamos respostas propias ante unha crise na que non vale o café para todos. Se a afectación é diferente, non uniformemos a saída e deamos respostas axeitadas á evolución do virus en Galiza e tamén ás súas consecuencias económicas. Moitas grazas.